repliegue de civis, de soldados, ante un avance imparable do inimigo, pero un inimigo que todavía estaba en guerra. Hai xente que fuxiu, aínda albergando a esperanza de poder volver a combatir, como fixeran en moitas outras ocasións anteriores, non? Tamén hai que aclarar que foi unha fuxida apresurada, foi unha fuxida desordeada, pero non foi unha fuxida de todo descuberta, porque os civis que abandonaron os restos do exército republicano foron cubertos na súa retirada polas unidades do exército republicano que quedaban, porque estaban sendo atacados. Así, restos da 26ª División, a que logo nutrirá a famosa Compañía 9, que liberará París, tamén as divisións de Lister e de Modesto, cubriron a fuxida dos refuxiados, ata o punto de que un dos puntos de onde saíron maior cantidade en menos tempo, do Col de Arés, no Pirineo, 100.000 persoas saíron en 3 días dali, puideron facer iso gracias a que tiñan unha certa cobertura do propio exército republicano ou do que quedaba do exército republicano. Bueno, en realidade, como se chamaban, era exército español, porque eles loitaban contra un exército italo-fascista, que era como lle chamaban, o italo-faccioso, non? As tropas franquistas. Por lo tanto, os camiños da retirada son as dun exército derrotado, sí, que fuxe dun inimigo, pero dun inimigo o que non se quere entregar, non? E mentre isto sucede, os esforzos do goberno español, do goberno republicano, centrábanse en conseguir amparo internacional. Feito, nos mesmos momentos en que está tendo lugar a retirada, os representantes do goberno español en Xenebra, na sede da Sociedade de Nacións, o ministro de Estado, que era o ministro de Asuntos Exteriores, Julio Álvarez Bayo, clamaba porque as potencias intervisen para deter cando menos os ataques aéreos que se estaban producindo, porque eses ataques eran violacións dos convenios internacionais que xa estaban naquele entón en vigor, non? A resposta internacional, xa o sabedes, pois estaba moi condicionada aínda polas consecuencias dos acordos de Múnich, que tiveron lugar poucos meses antes, uns acordos que foron definitivos para que quedara, digamos, sentenciada o que era a guerra en España, non? Pero en xaneiro-febreiro a situación estaba a piques de cambiar, porque a conciencia europea tamén estaba cambiando en torno ao que suponía esa política de apaciguamento de Alemania. Había a sensación, cando foron os acordos de Múnich en setembro do 38, de que aquilo podía servir realmente para evitar a guerra en Europa, non? En xaneiro-febreiro do 39, coa ocupación dos Sudetes e outros acontecementos que non vamos a entrar agora, esa sensación xa estaba empezando a cambiar. Aquí é o actor importante que ten que sair, porque é así, non? Que é o goberno francés. O goberno francés estaba dirixido dende abril do 38 polo radical socialista Édouard Daladier. Xa pido aquí perdón por todas as pronunciacións atroces de palabras francesas, pero bueno, seguramente que Cristín despois xa me farás correccións pertinentes, non? Eu vou facer todo a española, vale. Bueno, pois este goberno do radical socialista Daladier dirixiu un goberno, naquel momento era un goberno de concentración, de centro-dereita, dende abril do 38, que veu un goberno que veu despois da fin do goberno da Frente Popular en Francia, que era un goberno, como sabedes, de esquerda, de centro-esquerda, non? Daladier será un dos firmantes precisamente dos acordos de Múnich, dos que acabamos de falar, xunto co premier británico, con Chamberlain, en setembro de 78. Neses momentos, era unha cuestión de gran relevancia política en Francia o control dos estranxeiros. E isto, como moitas outras cousas, nos vai levar a circunstancias que nos recordan non ao pasado de 80 anos, senón a cuestións moito máis recentes que o noso presente, non? Era unha cuestión de gran relevancia o control de estranxeiros, existía unha presión forte por parte de sectores da dereita de que se aprobaran medidas moito máis duras para tratar os refuxiados que xa estaban. Hai que pensar que Francia era un país de refuxiados, porque xa recibira primeiro unha oleada importante de refuxiados procedentes de Italia, da Italia fascista, que fuxindo foran a
Francia, pero é que desde o comezo da Guerra Española xa estaba recibindo moitos refugiados españois. Moitos pasaban a Francia e logo volvían a entrar na zona republicana, pero tamén outros moitos quedaban, non? Para que os fagades unha idea, a altura de 1939 xa había uns 50.000 refugiados españois en Francia, non? O certo é que con esta presión, con estas circunstancias, o goberno francés non estaba, ou máis ben non quería parecer que estaba preparado para o que se viña en Río. E a primeira reacción que tivo, cando se atopou con isto, foi entrar en pánico. Entrou en pánico porque se atopou de repente nos pasos fronterizos do Pirineo unha masa de xente que non sabía que facer, non? Fixeron un intento que é unha resposta. Tedes que pensar que Francia era unha democracia e todas estas contradiccións que estamos falando de presións de dereita, presións da esquerda, que facemos con refugiados, son debates que estaban no espacio público, que se estaba falando, que facemos, aplicamos criterios humanitarios, temos en conta os problemas que nos vai causar isto, etc. Non? A primeira reacción foi intentar falar co goberno español, co que goberno, claro, o goberno de Franco, que nese momento estaba acabando de conquistar o que quedaba de Cataluña, e propoñan de crear unha zona neutral alrededor dos Pirineos para poder albergar a toda esta masa de refugiados, unha especie de zona desmilitarizada. Bueno, a resposta foi inexistente, non existiu resposta. O que houve de resposta foi un recrudecemento e un aceleramento dos bombardeos para intentar reducir canto antes a esta poboación, non? A noite do 27 ao 28 de xaneiro, despois dun momento de tensión que eu te chamo trampista, non? Porque recordo un pouco esta idea de Trump de paralo cun muro, non? Neste caso cun muro de xendarmes, de militares de orixe senegalés e marroquí, que despois falaremos un pouco diso tamén, abriron o paso. Primeiro abriron o paso a civís e a partir do día 30 abriron o paso os soldados feridos e a partir do día 5 de febreiro os soldados que viñan armados e que ao pasar a fronteira tiveron que deixar as súas armas e que era unha cuestión que les causaba unha preocupación tamén notable, non? E xa, o día 10 de febreiro, solamente quedaba esta bolsa da que falei antes do Col de Arés, que resistiu ata o día 13, momento en que xa quedou definitivamente clausurada a fronteira. Ben, tras o paso, a enorme cantidade de refugiados foron agrupados en campos improvisados. Aquí xa se estivo falando un pouco desta circunstancia. Moitas familias foron separadas, moitas nunca se volveron a topar por distintas circunstancias, outros sí, despois de meses, despois de anos, etc. E os primeiros campos que se abriron foron precisamente estes campos que son os que casi constitúen a zona cero de todo este fenómeno, non? Argel-sur-Mer, Saint-Cyprien, nas praias, que foron, falamos de campos, porque os campos realmente, un campo de concentración non deixa de ser un lugar de excepción. Eso é o que é un campo de concentración. Temos a idea de que un campo de concentración, a imaxe que temos é os campos do nazismo, pero en realidad os campos de concentración xa existían. Aquí o que era un lugar de excepción para dar solución a un problema, e era que facer con unha enorme masa de persoas refugiadas que non se sabía onde aloxalas, onde situalas, que facer con eles, non? A solución que se atopou foi, desde o punto de vista humanitario, desastrosa, non? Por certo, cousas que nos volven a recordar o noso presente, lamentablemente, non? Foi albergalos nun espacio aberto, suficientemente, ou pensaban eles, suficientemente grande, como era unha praia, nunha localidade, no caso de Argel-sur-Mer, que tiña 3.500 habitantes, e que na súa praia chegou a ter, uns poucos días despois da entrada do fenómeno, digamos, da entrada masiva, 80.000 persoas ali recluídas. 80.000 persoas. O campo de Saint-Cyprien, por aí en Vigo tamén, 70 e tantas mil. Bueno,
As circunstancias nas que estas persoas foron aloxadas ali foron, logo falaremos un pouco diso, moi duras, a mortalidade foi moi elevada, especialmente nos primeiros momentos, non había auga potable, a disentería fixo estragos, había nenos, mulleres embarazadas, recén nacidos, a mortalidade nestes colectivos chegaba ao 90% nas primeiras semanas, o sea, estabas prácticamente condenado. E ademais de este complexo de campos, ao principio relativamente reducido, que logo se foi ampliando a campos como Barcarés, Ribesaltes, etc., os campos de arena, como se coñecen. Despois había tamén algúns centros específicos, campos que eran cunha finalidade punitiva, tanto, digamos, para persoas que por calquera motivo ian recibir un castigo. É dicir, estes que acabo de dicir non eran de castigo, pero estes campos de castigo, como Bernet de Arllés, ou tamén o caso da fortaleza de Colliu, pois foron lugares onde tamén estiveron, dunha maneira moito máis puntual e reducida, algúns exiliados españoles ali como presos. Bueno, a dureza das condicións fíxose moi dura, eterna, nas semanas seguintes, a pesar de que moi pouco a pouco a situación foi mellorando. É dicir, a multiplicación de campos, empezaron a aparecer moitos máis, algúns moito mellor acondicionados, noutros empezou a instalar unha mínima infraestructura, permitiu que a situación se aliviase un pouco. Tamén hai que dicir que diversas institucións participaron na axuda dos refugiados. Veremos que un lugar común na memoria vai ser, evidentemente, a dureza e a decepción, ás veces tamén polo trato recibido. Tamén é certo que hai moitas expresións de agradecemento por todas aquelas institucións e persoas e colectivos que axudaron, que foron moitos. Institucións empezando pola Cruz Vermella Internacional, que foi fundamental e que creou a través de persoas concretas, como o caso da maternidade de Elna, centros que foron fundamentais para salvar a moitísimas persoas, neste caso, moitísimos nenos, casi 600 naceron allí, menos fillos de republicanos españoles, pero despois tamén a acción de algunhas entidades humanitarias francesas e dos propios vecinos. Hai historias e recordos para todos, pero tamén hai moitos recordos de axuda, de colaboración espontánea da xente, incluso de familias que acabaron acollendo a persoas. Entón, bueno, quero dicir que o recordo é un pouco máis diverso. E en todo caso tamén, porque isto ás veces non se fai, compre establecer unha diferenciación moi importante entre estes campos, estes lugares dos que estamos falando, e o que vai suceder a partir da ocupación alemana e do réxime de Vichy, onde algúns destes campos serán utilizados e serán continuados, agora sí, cun fin exclusivamente punitivo. Bueno, a partir deste primeiro momento, os destinos dos refugiados españois, como sabedes, seguiron camiños moi diversos. Unha parte notable, estimada en 250.000, voltou a España antes de finais do 39, unha medida que significou para moitos que pensaron que non sufrirían unhas consecuencias punitivas polo que lles pasou, que non serían castigados, pois supuxo unha continuación do seu calvario, porque foron duramente castigados no retorno. Unha parte moi pequena foron reemigrados a outros países, Unión Soviética, Gran Bretaña e Bélxica, e unha parte maior, algo maior, a América Latina, a través dos coñecidos Servizo de Evacuación de Republicanos Españoles, o SERE, a Junta de Auxilio a los Republicanos Españoles, a JARE. A través destes organismos saíron con distintas interrupcións ata o ano 42 entre 30 e 35.000 persoas a América, México, Chile, República Dominicana, naqueles barcos e buques que xa quedan sempre ligados á memoria deste éxodo masivo, o Sinaia, o Ipanema, o Messi, o Winnipeg, etc. Logo, quedou igualmente unha masa, se facedes un mínimo cálculo mental, moi notable de refugiados que nin se marcharon a outros países nin volveron a España. Que pasou con eles? Pois aquí había unha serie de opcións que foron as opcións que lle ofreceu o goberno francés. Unha delas era encadrarse
nunha das chamadas compañías de traballadores estranxeiros. Outra era alistarse na lexión estranxeira ou nun corpo anexo á lexión estranxeira, que eran os chamados batallóns de marcha voluntarios. Outra opción era ser contratados por patróns, pasar a traballar na industria, na agricultura e, polo tanto, participar na economía productiva, non? Que eso era un pouco a preocupación que tiña o goberno francés, que a xente que se quedaba tivese algún tipo de participación na vida productiva, non? Ben, no caso das compañías de traballadores que se crearon no verán do 39, no interior dos campos, eran unha especie de unidades militarizadas que estaban mandadas por un oficial francés e que cando comezou a guerra, tedes que pensar que en setembro do 39 comeza a Segunda Guerra Mundial, non? Pois comenzaron a facer unha serie de traballos con unha clara orientación militar. De aí esa historia, esa memoria que hai de moitos españoles que foron a traballar na fortificación ou nas fortificacións da chamada liña Maginot. En xeral, tanto estas persoas que traballaron nestas compañías de traballadores estranxeiros como aqueles que foron traballar a traballos agrícolas ou a traballos industriais, a veces con condicións duras, todo era tamén unha excusa para poder sair do que era a vida dun campo de refugiados que ao final non ofrecía nada mellor. O tema da lexión estranxeira convenceu a menos porque a lexión non tiña moi bo recordo para a maior parte dos republicanos españoles que fuxían, pero houve unha parte que sí que se alistou e que logo vai ter tamén unha historia moi importante, pero xa no curso do que a guerra, non? Porque aquí hai un acontecemento que vai cambiar todo, que é a invasión e a derrota de Francia, non? Por unha parte, hai unha parte dos que formaban parte das compañías de traballadores que pasaron a loitar directamente cos alemáns. Algúns estiveron en distintas batallas e algúns saíron en momentos tan importantes dese comezo da guerra como foi Dunkerque. Algúns foron parte dos evacuados que puderon cruzar cara a Gran Bretaña e, polo tanto, continuaron a guerra noutros escenarios e outros quedaron presos en mans dos alemáns. Unha parte dos que formaban parte das compañías de traballadores foron incorporados a unha organización da Alemanha nazi chamada TOT, que foi dedicada a fortificacións defensivas no que se chamaba Muralla do Atlántico, e outros foron deportados aos campos de concentración e os campos de exterminio. Unha cifra que estimamos en torno aos 12.000, sabedes que acabaron nestes lugares, moitos deles perecendo ali. E unha parte que quedou en Francia seguirá loitando no Maquis, na resistencia. 14.000 membros da resistencia se calculan que eran españoles. Moitos deles acadaron despois unha participación importante en algúns dos acontecementos da liberación de Francia. Sabedes que algúns dos que se incorporaron á Francia Libre loitaron no norte de África, desembarcaron en Normandía e a moi coñecida Compañía 9 da segunda división blindada da Francia Libre, a División Leclerc, que era os restos daquela división 26 da que falamos ao principio, que protexeu os refugiados na súa fuxida cara a Francia, pois que tiña os nomes, os seus tanques característicamente do Quixote, Madrid, Guernica, Teruel, España Cañí, Noa-Bolá, Ebro, Brunete, Guadalajara, Santander. Bueno, precisamente este Guadalajara foi o primeiro, como sabedes, o primeiro blindado aliado en chegar á praza do Concello de París en 1944, no momento da liberación. Tamén foron estas unidades as que tomaron o asalto á Cámara de Diputados, o Hotel Majestic ou a Plaza da Concordia. Deste xeito, o periplo que comezaba na retirada 5 anos antes tiña un simbólico peche aquí, na liberación de París, que non un final, porque os destinos dos españois a partir de aquí seguiron moi distintos camiños de integración, de normalización tamén, que deron pé xa un paso de transformación de historia e memoria. Bueno, quería aproveitar para amosar aquí algunhas imaxes para ilustrar algo que estamos contando,
Bueno, isto que vedes aquí precisamente se refire a esa ofensiva de Cataluña, non? Co avance, que dicíamos, o avance imparable das tropas franquistas, coas distintas cotas en que se vai producindo ese avance hasta chegar ao que o momento do control total da fronteira, non? Por exemplo, ali arriba, xa nos Pirineos, vedes Molló, non? Aquela ata do 12 do 2, que é ese momento, digamos, final desa bolsa que quedou aí, da que contaba antes que saíron uns 100.000 refugiados pasando por pasos fronteirizos xeados e nevados, pero que conseguiron sair, ¿no? Conseguiron sair a pesar da presión nese momento das tropas franquistas, ¿no? Todo isto, bueno, cunha data moi significativa que é a que inicia, por así dicilo, a que desencadena todo o proceso, que a toma da cidade de Barcelona o día 26 de xaneiro. Entón, por iso, sempre datamos este proceso a partir do 27 ata o día 13 de febreiro. Bueno, aquí o que tedes é unha imaxe que quería traer deste fenómeno que comentábamos antes, dos debates que se estaban vivindo en Francia en torno á cuestión dos refugiados. Isto é anterior, isto é do ano 37, con outros que estamos comentando, coa chegada de distintas oleadas de refugiados. A primeira que vai chegar xa moi ao comezo da guerra vai ser tras a caída de Irún e de San Sebastián, despois coa caída no ano 37 da fronte norte, do que o País Vasco, o resto do País Vasco, Santander, Asturias, pois vai chegar outra máis. E isto, un xornal de extrema dereita francés, pois era esta imaxe, digamos, xenófoba, moi condicionada tamén nunha imaxe de extremistas, delincuentes, non? Que se ofrecía na chegada destes refugiados españois e que isto é parte desa tensión política que estiveron vivindo, que estuveron sufrindo os gobernos franceses nese momento, non? Pero tamén temos un caso totalmente oposto, non? Por exemplo, isto é dos momentos concretos en que ten lugar a retirada. Este é o órgano máis coñecido do que o Partido Socialista francés e o que vedes aí é unha imaxe clara de hai que recibir a esta xente víctima do fascismo, bueno, un sentimento totalmente diferente, co que quero presentar un pouco esta idea